chega o momento de coñezades as persoas que esta noite me acompañan, así que preparade ben esas palmas para recibir a miña man dereita, un gran guitarrista e un cantautor que está descubrindo Galicia. El é Xavier Pérez. E a miña man esquerda encontrase o produtor dos meus discos, autor da maior parte das cancións que eu canto. El non é galego, pero síntese galego. Rioxano, Chema Purón. E ahora creo que é o momento perfecto para cantarlle a Galicia, para cantarlle a nosa terra. De mí, que veño de lonxe o mesmo que ti, que cando o meu cuarto xa queda pequeno, pechando os meus ollos nos soños desperto por verdes paisaxes xunto a mar azul. Para que poideses comigo sentir a humidade que hai baixo das follas e ver que tamén te enamoras, te soñas con non sair nunca de ali. Se me queres a mí, amarás miña terra, xa virás a